Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Imos dar comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de maio, que ten os seguintes asuntos na orde do día. Antes de nada, pois tamén agradecer a presenza da secretaria accidental do interventor accidental, Susana Belarmino. A verdade é que, bueno, por motivos, en este caso, persoais, en ambos os casos, pois agradecer, como digo, que poidan cubrir esas baixas, non? Belarmino xa nos temos acostumado, que xa ten estado incluso como secretario tamén accidental. Damos comezo a sesión ordinaria, que ten como primeiro punto na orde do día aprobación, se procede, da acta número 5 do 2025 correspondente á sesión celebrada o pasado 7 de abril. Alguna cuestión que comentar en relación coa acta? Procedemos, por lo tanto, a votación da aprobación, se procede. Votos a favor? Sí, a favor. En este caso, a concelleira do alcalde, pois abstén. Abstencións, Isabel. Pasamos de Marte. Punto número 2, aprobación se procede do Plan de Igualdade do Persoal e Protocolo de Prevención de Acoso Laboral, Sexual e por razón de sexo, expediente 2296/2023. Temos o dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 28 de abril, que ten o seguinte dictamen. En canto a votación, o resultado da votación é o seguinte: 6 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito, e 3 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular. Ten a voz, en este caso, a concelleira de Igualdade a palabra. Un plan de igualdade para o persoal é unha ferramenta estratégica que recolle un conxunto ordenado de medidas elaboradas despois de realizar o diagnóstico da situación da entidade. O obxectivo deste documento é garantir a igualdade de trato e de oportunidades entre mulleres e homes no ámbito laboral. Pretende prever, corrixir e eliminar calquera tipo de discriminación por razón de sexo, tanto directa como indirecta, e acadar unha organización laboral máis xusta, inclusiva e igualitaria. A igualdade entre mulleres e homes é esencial para mellorar a xestión global e o rendemento organizativo de calquera institución. Integrar este principio na corporación e nas prácticas diarias responde ao imperativo legal do artigo 14 da Constitución española. Cada plan non só incorpora a igualdade de oportunidades como un dereito fundamental, senón que tamén impulsa a adopción de medidas concretas destinadas a eliminar barreiras e obstáculos que persisten en diversos ámbitos da sociedade. Estas normativas actúan como un marco regulador que guía as organizacións na implementación de políticas que promovan unha verdadeira igualdade de xénero. A súa elaboración responde tanto a unha obriga legal como a un compromiso institucional. A normativa vixente, a Lei Orgánica 3/2007 do 22 de marzo para a igualdade efectiva de mulleres e homes, o Real Decreto 901/2020 que regula os plans de igualdade e o Real Decreto 902/2020 sobre igualdade retributiva obriga a todas as entidades con 50 ou máis persoas traballadoras a ter un plan de igualdade negociado, rexistrado e implantado. Consonte ao sinalado, o Concello de Bueu ten a obriga de elaborar un plan de igualdade, pero é que, ademais, o plan que ven de elaborar convértese nun compromiso firme coa igualdade de xénero, asumido tanto polo equipo de goberno como polo seu cadro de persoal. Vai máis aló do cumprimento normativo e pretende ser unha ferramenta de mellora continua e de modernización da xestión pública cara a promoción dunhas condicións laborais máis xustas e que non fagan discriminación. O plan parte dun diagnóstico da situación da igualdade do Concello, a partir do que se definen obxectivos concretos, medidas específicas, calendarios de execución e mecanismos de avaliación e seguimento. Todo iso permite garantir un enfoque estratégico e efectivo. O protocolo fronte ao acoso laboral, sexual e por razón de sexo está integrado como anexo dentro do plan de igualdade e responde á necesidade de fomentar un entorno laboral seguro, digno e libre de violencia e discriminación en calquera das súas formas.
Este protocolo ten un papel preventivo e contempla tamén que as condutas de acoso sexan tratadas correctamente con asilidade e firmeza, priorizando durante todo o proceso dar apoio e toda a protección posible á vítima, mesmo en situacións que non constitúan claramente un acoso, porque poida haber dúbidas, permite corrixir comportamentos inadecuados cara a evitar que poidan ser máis graves. Unha comisión específica será que faga unha valoración dos feitos e que poderá recomendar medidas disciplinarias, incluído o despedimento da persoa responsable, se así resultara da instrución e resolución do correspondente procedimento. Mais o protocolo non só evita o uso de solucións paliativas como a indemnización por despedimento, senón que aposta por medidas reparadoras reais que aseguren que a persoa afectada poida continuar no seu posto en condicións dignas. Establece, ademais, a tolerancia cero fronte a calquera conduta que atente contra a liberdade sexual ou a integridade moral no ámbito da organización, incluindo os casos de violencia digital. Todo persoal propio ou externo, así como persoas en prácticas, en formación ou voluntariado, será debidamente informado e formado sobre este protocolo. Este compromiso esténdese tamén a empresas colaboradoras, sendo obligatorio o cumprimento e a súa inclusión nos contratos asinados polo Concello. Cando a persoa presuntamente responsable non sexa do cadro de persoal directo do Concello, trasladarase a situación á empresa competente para que actúe. Se esta non adopta medidas, o Concello poderá rescindir a relación contractual. Este protocolo será de aplicación a calquera situación e ou forma de acoso, sempre que se produzan no lugar de traballo ou espazos habilitados para fins laborais, en zonas comuns como vestiarios, aseos, comedores, durante desplazamentos, viaxes, eventos e actividades organizadas ou vinculadas ao traballo, en comunicacións profesionais, incluído o acoso digital, en alosamentos proporcionados polo Concello durante os desplazamentos entre o domicilio e o lugar de traballo. Ao expediente resultalle de aplicación a seguinte normativa: o Estatuto Básico do Empregado Público, a Lei Orgánica 3/2007, do 22 de marzo para a igualdade efectiva de mulleres e homes, o Real Decreto Lei 6/2019 de medidas urxentes para a garantía de igualdade de trato de oportunidades entre mulleres e homes no emprego e na ocupación, o Real Decreto 901/2020 que regula os plans de igualdade, o Real Decreto 902/2020 sobre igualdade retributiva que obriga a todas as entidades con 50 ou máis persoas no seu cadro de persoal a ter un plan de igualdade negociado e registrado, a Lei Orgánica 10/2022 do 6 de setembro de garantía integral da liberdade sexual, a resolución do 16 de marzo de 2023 da Secretaría de Estado de Función Pública pola que se crea o Rexistro de Plans de Igualdade das Administracións Públicas e os seus protocolos fronte ao acoso sexual e por razón de sexo, o Acordo Marco Europeo sobre o acoso e a violencia no traballo e co Convenio 190 da Organización Internacional do Traballo, ratificado por España e en vigor dende o 25 de maio de 2023. Este convenio establece un marco integral para eliminar a violencia e o acoso no mundo laboral, recoñecendo tamén o impacto das interaccións con terceiras persoas, clientes, usuarios, proveedores, etc. En data 20/1/2025, a Comisión de Igualdade aprobou o Plan de Igualdade, que inclúe o precitado protocolo tras a correspondente negociación. Tendo en conta o anterior e as atribucións da Alcaldía conferidas polos artigos 21.1 da Lei de Réximen de Bases da LRBRL e 61.1 da LALGA, previo ditame da Comisión Informativa, propoño ao Pleno, primeiro, aprobar o texto do Plan de Igualdade do Persoal do Concello de Bueu e o seu protocolo de acoso laboral, sexual e por razón de sexo, que foi previamente negociado e aprobado pola Comisión de Igualdade o 20/1/2025, ordenar a remisión de dito plan ao Rexistro de Plans de Igualdade das Administracións Públicas e iso é o que se propón. O que sí quería comentar, que só dixen na comisión informativa, é que non é obligatorio traer este plan de igualdade ao pleno. De feito, estes plans de igualdade negocianse nunha comisión negociadora cos sindicatos máis representativos do Concello, pero
quisemos traelo porque consideramos que un documento tan importante no Concello para os traballadores e as traballadoras de Bueu vemos necesario que sexa coñecido por todos e todas as concelleiras do Concello, vale? A verdad que é un orgullo sacalo adiante, porque somos un dos poucos concellos da provincia de Pontevedra que o temos aprobado, porque hai moi poucos. Vigo e Pontevedra están todavía coa súa negociación, creo que Vilaboa solamente o ten aprobado a día de hoxe, a pesar de, como vistedes, é obligatorio telo, non? No Concello xa temos 5 plans de igualdades dirixidos á cidadanía en xeral, pero nos faltaba este que vai a ser un pouco o que coordine, non? O que a institución do Concello de Bueu. Moitas grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Helena. Boa tarde a todos e a todas. Nós vamos a votar a favor do plan, sobre todo, porque está, como ben se di aquí na proposta, está negociado e consensuado coa Comisión de Igualdade. Agradecer, en este caso, as explicacións, xa que deste na Comisión, que ainda que non estiven, e que aquí se reiteran tamén no Pleno, de traer este asunto a Pleno para que sexa, un documento que sexa aprobado pola Corporación Municipal. Creo que neste tema, este o camiño, nos polo menos tamén o entendemos así, de intentar na medida do posible pois que haxa unanimidade e que todos os grupos políticos, aínda con que podamos ter diferencias puntuais, pero que creo que en este caso, e sobre todo nun plan referido aos traballadores municipais, pois que haxa unanimidade. A min o que sí me gustaría deixar tamén aquí un pouco pedirvos, que non sei se te deche conta, Laura, pero si pedirvos que revisedes a documentación a veces antes de presentala, porque revisando atopo que na proposta de contratación, imagínome que ainda está aposta a nombre de anterior Concellera de Igualdade e firmas ti. Entonces, creo que é importante que antes de traer os documentos, sobre todo a comisións informativas, que revisedes ben, e neste caso non sei se é necesario facer ou mellor algún cambio en canto a cambiar o encabezamento, pero sí que, xa digo, non estive na comisión e creo que é tamén importante que o diga, nada máis. Gracias. Daniel. Sí, ben, moi boa tarde. Eu, como xa dixe na comisión, pois o meu voto vai ser favorable. En primeiro lugar, pois sí que quero agradecer que xa no mes de xaneiro, cando saiu na prensa esta cuestión, pois se me deu acceso ao expediente, puiden pois lelo con bastante detemento, porque é un documento de máis de 150 páxinas, un documento moi sólido, e sí que se agradece, que traballemos para que a igualdade non quede só en minutos de silencio, en actos concretos, etc. Agora ben, sí que tamén deixar como recado, que non ten tanto que ver con este plan, pero sí coa igualdade como concepto ou como idea, que temos que traballar tamén para cuestións como favorecer a conciliación, por exemplo, en momentos como as vacacións de Nadal, o Brán, momentos nos que a rapazada, por exemplo, non ten aulas e, polo tanto, que temos que favorecer dende o Concello que eses nenos poidan quedar nalgún tipo de actividade, porque creo que todos somos conscientes e coñecedores de que ao final, ao cabo, sempre pasa o mesmo, de que ao final quen ten que quedar con eses rapaces, a mesma persoa, non? E tamén comentar unha cuestión, simplemente, como diría Leal, como brincadeira, pero que resulta curioso que, sendo coñecedores no goberno de que, ao final, as mulleres son as que ocupan determinadas áreas, as áreas tipo facenda, obras, etc., ocupan os homes, que non fagan nada para cambiar ao final. Nada máis. Se é por brincadeira, sí. Máis que nada para comentarlle que o Concello de Bueu ten un plan Concilia todos os veráns. Se nota que non tes fillos. E, ademais, cada vez con máis tempo e máis servicios. E, levo a policía local. Eso... Se hai algunha intervención máis, se non procedemos a votación da aprobación do plan de igualdade do persoal e protocolo de prevención de acoso laboral, sexual e por razón de sexo. Votos a favor? Apróbase por unanimidade e pasamos ao seguinte punto da orde do día, o terceiro, que é a aprobación se procede do proxecto básico executivo para a construción do novo Parque Urbano Lugrís, expediente 494-2025. Temos tamén un ditame da Comisión Informativa
de Asuntos Xerais do 28 de abril que ten o seguinte dictame. A votación quedou como segue. Votos a favor 6, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito. E 3 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular. En todo caso, non vou dar lectura á totalidade do texto da moción, simplemente explicar e justificar este asunto na orde do día. Obviamente é un asunto que pola súa cuantía a aprobación do proxecto lle corresponde ao Pleno da Corporación. Decir que este proxecto xa conta cunha subvención pendente da segunda, unha do plan extraordinario da Diputación, a segunda tamén que esperemos recibila nos días, que podamos enviar tamén o certificado do acordo plenario de ter lugar, en este caso da aprobación do proxecto, que sería tamén a aportación do 25% a través do plan máis provincia da Diputación, co cal un novo proxecto, unha nova obra que, igual que no seu momento a piscina ou a Biblioteca Torrente Ballester, se financiara con fondos a través de 2 programas ou 2 plans da Diputación provincial. Dito cal, obviamente, houve que introducir aí unhas correccións e unhas aclaracións no proxecto técnico tamén, por recomendación da arquitecta municipal, xa están incorporadas, están validadas tamén, tendo en conta que a arquitecta estivo días de vacacións por parte do arquitecto técnico municipal, e, por tanto, digamos que é un trámite previo a aprobación do proxecto a que poidamos, unha vez que tamén teñamos a confirmación desa parte da subvención ou desa segunda subvención, que podamos levar a cabo xa tamén a aprobación do expediente de contratación da obra para intentar facelo nos prazos, primeiro, que xa están contemplados tamén nas bases reguladoras das diferentes convocatorias, sobre todo a do plan extraordinario, e tamén para intentar aproveitar o máximo posible os meses do verán ou inmediatamente despois do verán, que cando mellor se poden realizar determinadas obras porque ocasionamos as menos molestias. Eso un poquinho son, digamos, os motivos ou a justificación da súa inclusión na orde do día. Tratarese, por tanto, da aprobación do proxecto de lectura, en este caso, en todo caso, as propostas de acordo, que sería, primeiro, aprobar o proxecto técnico da obra denominado Proxecto Básico Executivo para a construción do novo Parque Urbano Lugrís, asinado 23 de abril de 2025, polos arquitectos que constan aí. Segundo, ordenar que polo redactor do proxecto se realice a acta de replanteo aos efectos previstos no artigo 236 da Lei de Contratos. Este, como digo, tamén é un asunto que se someterá ao ditame da Comisión Informativa e que ten o sentido tamén favorable. Abrimos unha quenda de palabras de intervención, se procede. Procedemos a votación, por tanto, do proxecto. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 4. A aprobación se procede da delegación de competencias do establecemento e modificación dos prezos públicos na Xunta de Goberno Local, expediente 1394-2025. Hai un ditame da Comisión Informativa Permanente de Facenda Especial de Contas, celebrada o 28 de abril tamén de 2025, que ten o seguinte ditamen. En canto a votación, quedou da seguinte forma: 6 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito e 3 abstencións do Grupo Municipal. 4 do BNG a favor. Perdón. Está mal o certificado, correxiuse esta mañá. Este non está correxido, entonces. No, vale. Está asignado a... Como resulta, entonces, a ver, o dictamen? En vez de 3 abstencións, son 3 votos en contra. 3 votos en contra do Partido Popular, non? Sí. Ben, perfecto. Por lo tanto, o dictamen sigue sendo favorable. En todo caso, lle cedo a palabra ao concelleiro de Facenda tamén para que dé explicación da proposta. Ben, boa tarde a todas e a todos. O que aquí traemos é unha modificación da delegación de competencias que non foi das que se incluíron no pleno organizativo, nos que habitualmente se fan as delegacións de competencias, digamos, tanto en alcaldía como en xunta de goberno local, e si que agora, coa entrada da nova da nova tesoureira, que temos xa unha tesoureira con praza fixa aquí no Concello, unha habilitada con praza fixa,
pois foi unha das cuestións que ela revisou xunto á nova secretaria e entenderon en que non estaba a delegación feita e estableceron que si sería unha cuestión primordial a ter delegada, pois, como ben se explicou na comisión e como é pois, cuestión fácil de entender, pois pola axilidade que permite pois a aprobación de prezos públicos para diferentes actividades pois a través das xuntas de goberno. Permite maior axilidade, non hai que facer convocatorias de plenos, nin esperar a que os plenos ordinarios, nin facer plenos extraordinarios, se permite unha maior axilidade da administración, que moitas veces pois este tipo de trámites se vai xusto pois a hora de aproveitar os prezos públicos para determinadas actividades, como pode pasar no verán co Concilia, coas rutas de turismo e similares. Entonces, bueno, a opción que formulamos aquí para que tome en consideración o Pleno, pois é esa delegación desa competencia na Xunta de Goberno local para dotarnos de maior axilidade a nivel administrativo. Sabimos unha queda, Darío. Si, ben, boa tarde. Eu, en primeiro lugar, bueno, como xa manifestei na comisión, pois o meu voto vai ser favorable, porque considero que, evidentemente, nun asunto como este, pois o que debemos ter sempre é a axilidade, non obstante, manifestar tamén unha cuestión básica, non? É dicir, do que se está falando, por exemplo, o Plan Concilia e demais, que unha solución tamén é a anticipación municipal. É dicir, non podemos intentar colar as cousas dun xeito que non son. É dicir, é totalmente lóxico que a Xunta de Goberno local tome estas decisións, porque o que debemos buscar é sempre a axilidade, pero tampouco podemos dicir que asuntos que ás veces quedan para a última hora, como moitos coñecemos pois a través do xestión, da licitación e demais, pois que iso sexa como unha excusa, non? É dicir, polo tanto, é lóxico e é totalmente normal que estes asuntos non teñan que vir a pleno, porque temos un pleno pois unha vez ao mes, e non sería lóxico que un asunto que se empeza a tratar o día 2 de xuño pois non entra por convocatoria ordinaria, polo tanto, habría que metelo de urxencia, a oposición queixaríamonos de que se mete de urxencia, entón tampouco sería lóxico, e esperar a xullo, pois tampouco sería lóxico, porque fai falta antes. Pero ao mesmo tempo que non se intenten tampouco buscar esas excusas como para intentar colar os asuntos. Muchas gracias. Alguna intervención máis? Elena? Gracias. Bueno, nos anunciamos tamén o voto en contra na comisión informativa e, bueno, partindo do que ven o concelleiro e de que, en este caso, o Goberno tedes a vosa protestade de autoorganización e de decidir cales son as competencias que podedes delegar ou non, si que chama poderosamente a atención que hai cerca de 2 anos, porque dicir, os que constituímos aquí o pleno e tal, e se trouxeron e que non se traia este asunto e agora de repente se pretenda tampouco meter, porque aparte, o expediente creo que tamén foi destes que se fan nun día, desde que se inicia a providencia da alcaldía, informe de Secretaría de Intervención, é dicir, un día, e mesmo no día tamén que se convoca a comisión informativa, se elabora o expediente, se trae fora da orden do día, e, que xa utilicedes os argumentos. A min que veñades aquí, que me digades, pois mira, nós dentro da nosa potestade queremos facelo así, pero que tratedes de justificalo na axilidade, a mí xa me podedes explicar que axilidade hai, porque as xuntas de goberno, antes, por exemplo, se facían semanalmente, agora vos estades facéndola quincenalmente, é dicir, cada 15 días. E os plenos, temos un pleno cada mes, é dicir, a diferencia e esa axilidade da que estades falando, pois cando menos permitide que apoñamos un pouco en dúbida, é dicir, se hasta agora vos arreglastes, pois non entendo a que ven agora, é dicir, quero pensar e seguramente a razón é esa outra, é dicir, eu entendo que o mellor vir ao pleno, tratar aquí os temas todos, como se van a ter que traer o tema da ordenanza da piscina, ter que determinar as cantidades, os importes e tal, pois o mellor pode aparecer farragoso e sobre todo ter que vir aquí a facer o debate, é dicir, as ordenanzas tamén se poden revisar anualmente antes de acabar o ano e creo que non habería tampouco demasiado problema pois para poder traer a pleno vos, que sodes tanto de transparencia, de colaboración e de traer as cousas. A propia concelleira de Igualdade o decía antes, non tiñamos por que traelo e o traemos. E, sin embargo, en este punto parece que queredes dar a escapada. E, sobre todo, creo que os argumentos dados para poder decir que se
delega na Xunta de Goberno e basarse na axilidade creo que non é moito de recibo, porque tampouco, vamos, se iba así como moito unha semana, creo que nin iso. Polo tanto, o noso voto vai ser en contra. Pero, en todo caso, como aclaración, o que non se delega, porque é indelegable, en este caso, a aprobación ou modificación das ordenanzas fiscais. Cando se fala da piscina, se deixa entrever, en este caso, o interés que pode haber en aprobar algo relacionado coa piscina que non pasou polo plenario, baixo ningún concepto. Vai ben todo o contrario. E incluso, ainda que fose así, que non lle quepa duda que a ordenanza fiscal que regule a taxa ou o prezo público da piscina virá a pleno. Eso, con total seguridade, certeza. E será seguramente máis rápido, tendo en conta xa o retraso ou tardanza que levamos ao longo destes anos, que se está preparando os correspondentes documentos e expedientes, que, por lo tanto, serán nos próximos días, e non votamos incluso que pode haber algún pleno extraordinario ao longo do mes de maio, xa para abordar algún dos asuntos que teñen que ver coa xestión da piscina municipal. En todo caso, nos remitimos incluso aos antecedentes que hai en anos anteriores, nas dificultades tamén, para que en determinadas actividades e en momentos puntuais pudésemos establecer os prezos públicos, non? Porque van surdindo en ocasións, nos gustaría, obviamente, tamén poder traballar con máis antelación ou anticipación, pero tendo conta o volumen de asuntos que temos e que tivemos ao longo de todos estes anos, pois xa nos gustaría a nós que haxa determinados asuntos que pudesen tramitarse con moitísima máis anticipación. Primeiro, para descanso do propio persoal municipal. Segundo, para que a nosa cabeza descansese tamén un pouquiño máis. Pero a verdade é que se está intentando neste caso tamén que o Concello siga intensificando toda a capacidade a hora de tramitar asuntos, de intensificar, en este caso, a tramitación dos asuntos co persoal que temos, que hai que recoñecer que están realizando un tremendo traballo, sobre todo nas últimas semanas e nos últimos meses, tamén antes, por suposto, pero agora, a verdade é que con algúns cambios que hubo na administración, creo que se está empezando a notar que o ritmo na tramitación de determinados asuntos cambiou e seguirá cambiando nos próximos días, semanas. Por lo tanto, confiar, como digo, en que dentro de non moito tempo podamos, como digo, tramitar tamén con máis anticipación, que é o que nos gustaría tamén a todas e a todos. En todo caso, insisto, se o que pretende, en este caso, o Partido Popular ou a voceira, é sembrar algún tipo de sospeita ou de dúbida en relación coa tramitación de algo que teña que ver coa piscina, que teña claro desde xa que calquera asunto da piscina pasará, que teña que ver, obviamente, coa ordenanza fiscal, co regulamento ou co contrato de sesión, terá que pasar polo plenario. Eso será así, porque así está comprometido, ademais, non agora, senón creo que en cada vez que tuvemos a ocasión de falar deste asunto. Se non hai ninguna cuestión máis, procedemos á votación tamén da moción de delegación ou a proposta de competencia do establecemento e modificación dos prezos públicos na Xunta de Goberno local. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Pasamos ao seguinte punto da orden do día. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Partido Popular para promover a construción dun aparcadoiro de titularidade municipal. Este asunto foi dictaminado tamén na Comisión Informativa de Asuntos Xerais o pasado 28 de abril, que ten o seguinte dictamen coa seguinte votación. 3 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular, 6 abstencións, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito. Por lo tanto, o dictamen é favorable e ten a palabra a voceira. Gracias, alcalde. Vou a dar lectura á moción. A día de hoxe, o Concello de Bueu conta con varios aparcadoiros disuasorios en parcelas arrendadas ou cedidas temporalmente, pero os veciños e veciñas desta vila seguen a percibir un problema á hora de estacionar o seu coche, sobre todo na época estival. É por todos coñecida a promoción de vivendas que se está a construir na zona das Lagoas, como tamén somos sabedores da posta a disposición das 3 parcelas da rúa Jesús López Cortizo que fixo o Concello de Bueu para o Instituto Galego de Vivenda e Solo, construa vivendas de promoción pública e vivenda protexida, promovida pola Xunta de Galicia. Só con estes 2 exemplos vemos como van desaparecendo os aparcadoiros no centro de Bueu. Ademais, fai un meses presentábase no Centro Social de Bueu o proxecto gañador do concurso de ideas da Banda do Río,
Na exposición que fixeron as arquitectas e vendo as infografías e os planos de proposta, quedaba claro a desaparición de plazas de aparcadoiros que se pretende levar a cabo coa execución dese proxecto. Pola contra, presentábase a posibilidade de construir un parking subterráneo debaixo da pista deportiva da Banda do Río. O noso grupo xa manifestou publicamente as súas dúbidas sobre unha idea que considera arriscada, de difícil execución e que podería traer problemas no futuro. Da mesma forma, tamén expuxemos a nosa posición con respecto a este tema a Asociación de Veciños da Banda do Río, que nos pediu unha reunión para tratar e debater este proxecto para a mellora da contorna desta zona de Bueu. Existe unha previsión inicial de executar o plan para a Banda do Río en 4 fases e cun coste de 5,1 millóns de euros. Dentro do Partido Popular descoñecemos cal será a cuantía orzamentaria destinada a construir o parking subterráneo. Como grupo de oposición e facendo a proposta en positivo, queremos poñer en riba da mesa a idea de que o Concello de Bueu promueva a construción dun parking de titularidade municipal. E sendo coñecedores dos problemas que teñan os aparcadoiros subterráneos en Bueu, polo tipo de solo areoso, o que suxerimos é un parking en altura. O pesón de Bueu permite 4 plantas máis baixo. As parcelas urbanas que teñen propiedade o Concello de Bueu actualmente son unha de 283,5 metros na rúa José María Estévez, que van poñer en venda, e outra de 960 que alberga a pista de skate e que xa está incluída noutro proxecto. Debido a isto, propoñemos a compra dunha parcela o suficientemente amplia para albergar un parking con un número de plazas axeitado ás demandas da veciñanza, desistindo da idea de facelo na pista da Banda do Río e usando a posible partida económica destinada a tal fin a compra e construción dun novo parking en altura. Polo exposto anteriormente, o Grupo Popular solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local a que desista da idea de construir un parking subterráneo na pista deportiva da Banda do Río. Segundo, instar ao Goberno local a iniciar os contactos necesarios con posibles propietarios de parcelas susceptibles a convertirse en parking en altura, xa sexa por ubicación ou extensión. E terceiro, adquirir o compromiso do Goberno local en buscar financiación e construir un parking en altura que solucione o problema de falta de aparcamento que imos ter no futuro próximo. Bueno, con esta moción o que pretendemos, é tamén poñer en riba da mesa pois un dos problemas que non solamente se dá en Bueu, sino creo que en todos, os concellos, sobre todo os concellos limítrofes de aquí da comarca do Morrazo, que é a falta de aparcadoiro, non sei que decimos na época estival, pero tamén é certo que moitas veces aquí en Bueu, sobre todo se hai determinadas actividades en determinadas épocas de ano, se pode dar a circunstancia de que moitas veces andamos as voltas buscando aparcamento e que, en este ano, con estas dúas propostas que hai de construción das vivendas, aquí como falamos aquí na rúa Jesús López Cortizo e, sobre todo, as parcelas que había que agora xa non se dispoñen como é, a das lagoas que se está agora edificando, creo que pensando un pouco en vistas a un futuro, creo que é importante poñer arriba da mesa este asunto. Aquí facemos tamén mención a ese proxecto do concurso, ao ese proxecto gañador do concurso de ideas, que en todas as reunións nas que estivemos, sempre se dixo que isto é un concurso de ideas e que non se ten por que facer necesariamente o que está recollido en ese documento, sino que se poden plantexar cambios. Nós entendemos que creo que é un bon momento para que ese proxecto de aparcamento debaixo da pista da Banda do Río, que creo que suscitou bastante polémica e, sobre todo, que os veciños que teñan tamén dúbidas, sobre todo, polo arriscado que poida aparecer. Creo que aquí no noso Concello temos o exemplo do aparcadoiro aquí de Masó, que cando se fixo, nos atopamos con numerosos problemas que aínda a día de hoxe están aí, a necesidade de que moitas veces, e sobre todo cando a subida das mareas e tal, que teñen que recurrir ás bombas de achique porque se enchen de agua, e estamos nunha zona que non é primeira línea case, senón, imaginadevos no tema, na zona da Banda do Río, da pista da Banda do Río. Entón, creo que non estaría de máis que nestes momentos que estamos como en fase un pouco de estudio, da fase de proposta, antes de que se redacte ese proxecto en definitivo, que se poida tamén poñer xa en riba da mesa, quizá, a posibilidade que
que esa idea, que iso non ten por que desmerecer, non, o proxecto gañador, sino que, bueno, pues esa idea que se poida aparcar, desistir un pouco desa idea e pues esas cantidades ou esa aportación económica que se iba a facer para facelo aí, poder destinalo pues, para facer un parking, pero en este caso en vez de subterráneo, pues facer un parking en altura. Creo que sería tamén, bueno, pues algo novedoso aquí na nosa comarca e, bueno, que tamén nos permitiría ao mellor pues marcar un pouco de diferencia e, sobre todo, bueno, pues ser previsibles e intentar tamén solución pues a un dos problemas, non, que se nos planteza e que vai a ir a maiores, non? Sobre todo pues, para os que temos coche, non para o mellor os que vivides aquí en Bueu, pero sí os que non temos que desplazar desde Belús ou desde Bon ou desde os de Cela, que chegamos aquí moitas veces e que tes que andar, bueno, pues, dando voltas ata conseguir ese apreciado pois, aparcamento. Entón, bueno, nesas propostas de acordo, xa digo, sería un pouco a partir da base de desistir desa idea, non, de facelo na pista da Banda do Río, subterráneo, e, bueno, que o goberno local pois poida pois, iniciar un pouco contactos para ver que fincas ou que parcelas poderían, ao mellor, asustarse, non, a este tipo de proxecto de planteamento que nos aquí traemos. Creo que, xa digo, creo que é unha proposta, bueno, pois moi pensada tamén pola nosa parte, que, bueno, que creo que cando menos é aportar tamén pois unha solución. Se sabe que non vai a ser unha cousa de un ano nin de dous, porque, bueno, pois estas cousas levan tamén o seu tempo, pero creo que é unha opción, que unha posibilidade que temos aí e que, bueno, que considerábamos tamén pois interesante traer a pleno para poder debatir entre todos os grupos e, na medida do posible, poder sacar a moción adiante. Nada máis de momento. Gracias. Daniel. Si ben, boa noite. En primer lugar, bueno, concordar coa cuestión de que o aparcadoiro en Bueu é un problema. Creo que é un problema que todos coñecemos, especialmente, pois, como decía a voceira do PP, pois as persoas que vivimos nas parroquias. Eu non conduce, pero son consciente de que moitas persoas pois teñen ese problema, que evidentemente temos que buscar diferentes solucións, solucións que ás veces pois se van paliando con diferentes parches, non? E somos coñecedores deles, pero que sí que é unha cuestión urxente e importante, non? Porque cando carecemos de aparcadoiros, cando carecemos dun espazo para que as persoas que veñen das parroquias pois poidan deixar o coche, non só temos como consecuencia que esa persoa non poida aparcar, senón que moitas veces pois non compra no comercio local, vai a outro sitio a comprar ou busque outras vías para poder disfrutar do tempo lecer, etc. Non obstante, sí que me gustaría pois, facer un par de matices e dicir, bueno, primeiro, como xa comentei na comisión, non, que me apena un pouco que despois de dicilo na comisión, que digamos un pouco máis privado, que se fale de que seguimos descoñecendo a cuantía orzamentaria para aparcadoiro subterráneo, no proxecto gañador está aí, o sea, unha cuantía, 1.375.000 euros. Calquera persoa que leu o proxecto podía miralo, porque a parte aparece desglosadas por fases e o parking subterráneo pois aparece coa cuantía concreta ali establecida, non? E, por exemplo, a min pois recoñezo que a proposta do aparcadoiro na pista Banda do Río subterránea non me convence, a mí non me convence, por exemplo, pero sí que creo que este é un asunto sobre o que levamos falando tantos e tantos anos dese concurso de ideas, que tamén é certo que parece que estamos poñendo trabas ou pegas no camiño, paus nas rodas dun proxecto que aínda non termina de arrancar. Entón tamén creo que o que temos que facer é deixar que os técnicos que aparte gañaron un proxecto pois establezan todo o plan con o seu detemento, co seu traballo. Aínda non entregaron a proposta detallada definitiva, que teñen que facelo, como xa se comentou, ao longo deste ano, e polo tanto que temos que deixar que eses técnicos traballen e nos traian unha proposta pechada e concreta. Sobre todo porque senón despois temos o problema de non, temos que facer esta modificación, un ano e pico de retraso, temos que facer isto, e ao final ímonos poñendo en anos e anos e anos. E a consecuencia é que no ano 2030 ainda seguiremos falando do concurso de ideas de Banda do Río. Por lo tanto, creo que é evidente que o que temos que facer é intentar que ese concurso de ideas se desatasque, que vaya para diante. Agora mesmo parece que está pois, bastante cauzado e que podemos ter xa pois, unha proposta concreta entre mans e que temos que axudar niso. A pesar, como comentaba, de que a min, por exemplo, esa proposta en concreto non me convence, non? Pero sí que me chama a atención a cuestión do aparcadoiro en altura. Bueno, a parte novedoso, un aparcadoiro en altura xeralmente é feo,
porque estéticamente non é algo bonito, e creo que calquera de nós que vai a un aeroporto e mira un aparcadoiro en altura sabe que non é algo bonito ou estéticamente agradable, pero sí que sería interesante, polo menos dende a miña opinión, que se explicitase un pouco en que zona se formula esta proposta. Porque, claro, igual as parcelas grandes as atopamos nun sitio que non resulta atractivo facer este aparcadoiro en altura. É dicir, igual estas parcelas están nun espazo que estamos tirando os cartos municipais en facer iso e non unha proposta chamativa. É dicir, ao final todos somos conscientes de que todo se desenvolve, pois, digamos, nunha especie de cadrado que oscila ao redor da Praza de Bastos, o Froiz e un pouco a Banda do Río. E todos eses espazos están xa desenvoltos urbanísticamente. É dicir, oye, poderíamos plantexar unha proposta como no aparcadoiro das Lagoas, dicir, vamos facer un parking subterráneo ou tal. Podría ser unha proposta, non? Que dai a idea e demais. Pero un aparcadoiro en altura, hoxe en día, en Bueu, tendo en conta, ademais, como se reflicte na moción, a escaseza de vivendas, resulta problemático. Por que? Porque se hoxe en día temos a moitísimas persoas da miña idade ou da idade de outras persoas desta corporación municipal que temos complicacións para acceder a unha vivenda, restar aínda máis solo para construir estas vivendas é problemático. É dicir, ao final, que facemos? Favorecemos que a xente de 25, 26, 30 anos se teña que ir vivir a outros concellos? Esa é a proposta, que nos vayamos a outros sitios a vivir? Eu creo que non debe ser carón de camiño concello, sino favorecer aí que nos consigamos poder edificar vivendas, edificar edificios e, polo tanto, que as persoas se queden no morrazo. E, polo tanto, pois, plantexar estas opcións como as dos aparcadoiros dunha forma viable e concreta. Entón, polo tanto, o meu voto nesta proposta, como xa comentei, é dicir, concordo plenamente coa necesidade dun aparcadoiro, pero creo que un aparcadoiro en altura en Bueu, tendo en conta a casuística de Bueu e sen que se propoña nin sequera que zona se plantea, que é un erro ou que é o suficientemente aberto como para que non mereza a pena. É dicir, porque, vale, aprobamos esta proposta, perfecto, aprobámola. E de repente a idea é, vale, construímos un aparcadoiro en altura na Graña. Pois non ten sentido. Vale, construímos un aparcadoiro en altura neste terreo. Joder, pero que podíamos ter feito unha promoción de vivendas, podíamos ter 70, 80, 90 vivendas e hoxe que temos é un aparcadoiro en altura. Oye, pois igual o que temos que facer é dicir, pois traballar para caso unha promoción de vivendas que teña un aparcadoiro subterráneo nun espazo que non sexa tan problemático. Pero non esta proposta tal e como está. Porque o que estamos facendo é perder terreo ou facelo fora, digamos, do núcleo do concello e, aparte, como xa comentei, facer algo novedoso, como se dixo, pero especialmente feo. E que algo que ao final tamén impacta no resto do concello. Por lo tanto, o meu voto vai ser en contra. Nada máis. Gracias. Alguna intervención máis? Martín. Bueno, boas tardes, noites. Primeiro reseñar que, bueno, que acabamos de sair de un proceso longo, creo que en algún caso complicado, de moitos anos, de un proceso para concluir neste concurso que se vende fallar aí uns meses. E me parece, polo menos, unha falta de sensibilidade que, como decía aquí o concelleiro Daniel Chapela, que ni siquiera se empezaron por parte das arquitectas a redactar o proxecto dese plan director e que veñamos ao pleno xa como poñendo cortapisas a esa liberdade de poder, en este caso, concretar unha serie de actuacións. Me parece desafortunado e incluso diría que pouco aceitable. O traballo feito pola corporación ao longo destes anos, xa digo, foi complicado, foi demasiado longo, pero conclueu, neste caso, pois, nese concurso de ideas aberto a todos os técnicos, que resolvían no propio barrio de distinta maneira a problemática do aparcadoiro. Hai unhas arquitectas gañadoras, aparte con certo prestixio tamén na súa labor, recoñecido ademais, e creo que o que procede en este caso é deixar que as arquitectas gañadoras elaboren esa proposta, que ao mellor decide que incluso ese aparcadoiro desaparece ou é máis grande ou está en outro sitio, pero quero decir,
será o plan director o que estableza, en este caso, as cuestións derivadas do tráfico e de outras cuestións. E o plan director, volvo a decir, non é unha norma. O plan director é un compendio de actuacións que aconsellan de cara ao futuro como mellorar o barrio da Banda do Río desde moitos aspectos, desde o socioeconómico, desde o medioambiental e desde o tráfico tamén. Entón, bueno, quero dicir, acabamos de salir dese proceso, deixemos que traballen. Falan aí de buscar parcelas, claro, que me decir, como se todas as parcelas foran aptas para facer edificios en altura. Quero dicir, aí mencionan un solar que temos aí que seguramente sai a subasta e a zona onde se vai a facer o skate. A zona do skate é unha zona libre, zona verde, non permite facer edificios. Bueno, eu entendí así. Dicen que... Sí. Bueno, en todo caso, me refiero que onde se poden facer edificios é nos solares. Non sabemos a cantidad de solares que quedan libres ahora no centro de Bueu, tal e como está colmatado o solo urbano de Bueu. Quer dicir, teríamos que buscar un solar apto para facer un edificio en altura. Non sei, en todo caso, volvo a decir, o que se propón para a Banda do Río é para solucionar problemas do barrio da Banda do Río. Quer dicir, a mellor, sobre que topamos está no Valado e pouco lle vai resolver os veciños da Banda do Río. Por eso digo que digo que me parece unha ocurrencia que, bueno, en este caso, prescindir, como propoñen o renunciar a esa posible actuación na zona do Río, eu, desde o meu punto de vista, e como concelleiro non renunciaría nin a unha proposta nin a outra. Ojalá podamos facer as dúas, facer un edificio soterrado e facer un edificio en altura. Por lo tanto, creo que é desafortunado neste caso o planteamento que se pretende. Por lo tanto, desde o noso grupo vamos a votar en contra da proposta. Alguna intervención máis? Celso. Bueno, o noso grupo vai votar en contra da moción porque me parece unha falta de ética cando un proxecto que se aprobou outro día xa se quere quitar unha pata. Entonces, o noso grupo tampouco vai estar por un aparcamento en altura porque parece unha defensio aquí no centro do pueblo. E outra cousa é que nos estades esta semana sacastes unha nota de prensa que estamos vendendo panfletos, vendendo fumo. Os proxectos primeiro se presentan e despois se realizan. E nós no ano 2026 empezaremos co proxecto de concurso de ideas da Banda do Río que é toda a calle de Pasos Fontera. Iso non é fume, iso é un proxecto, buscar un financiamento e finalizar a obra no ano 2026. En canto aos aparcamentos, nós estamos traballando para buscar mentres uns aparcamentos disuasorios. Entonces, nós estamos traballando, conseguimos máis, conseguimos menos, pero esperemos ter outro aparcamento, polo menos un aparcamento máis antes do verán. Entonces, estádenos que non podemos votar a favor dunha cousa que nós, na Banda do Río, o proxecto ven un aparcadeiro, se despois, por cuestión técnica, non se pode facer, non se facerá, pero nós vamos a apostar por facelo. E despois vamos a empezar o proxecto do concurso de ideas. Esperemos, non vamos a terminar nestes 2 anos que nos falta, pero vamos a dar un empujón bastante fuerte. Por iso votamos en contra. Gracias, Celso. Abrimos a segunda quenda. Sí, Elena. Bueno, simplemente aclararlle ao concelleiro de urbanismo que creo que interpretou mal. É dicir, o que estamos dicindo é que en esas 2 parcelas que se van a ocupar se está perdendo. Non estamos dicindo que se faga o aparcadoiro en esas rúas, ni onde se vai a facer a pista de skate, senón non tería sentido que levantásemos a man no anterior punto votando a favor do proxecto. É dicir, o todo o contrario, é dicir, buscar as parcelas
pois no que o casco urbano en ningún momento falei de que tiña que ser ao lado da Plaza de Abastos nin ao lado do Centro Social do Mar, é dicir, iso é querer, bueno, pois rizar o rizo é querer, pois non ver máis alá, é dicir, bueno, que se quere votar en contra me parece moi ben, pero é dicir que nós aquí estamos plantexando facer un aparcamento ao lado da Plaza de Abastos, se estamos criticando ou dicindo que non nos parece ben o da banda do río ao lado do mar, non creo que vayamos a propoñer facelo aquí. E, bueno, me alegro de que polo menos o Concelleiro de Urbanismo que diga, pois o que allá podamos facer os dous. Primeiro o da banda do río e despois facer o da altura. Polo tanto, tampouco é unha idea tan descabellada. E logo falamos de feísmo. É dicir, hoxe en día todos sabemos que o feísmo, como se pode falar de, en vez de feísmo, pois guapismo, o máis bonito, é dicir, porque hai formas, e Martín, ti como concelleiro de urbanismo, e eres arquitecto e o sabes, o sea, que non... E despois, bueno, o que decía tamén o concelleiro, pois non adscrito en relación ao importe, é dicir, por suposto que sabemos e que están aí as partidas, pero tamén sabemos como funcionan estas cousas e as cantidades e os importes, é dicir, un proxecto ou unha proposta de proxecto dun concurso de ideas que se fixo o ano pasado, o coste non vai a ser o mesmo no 2026, cando se faga a obra, porque probas temos e exemplos temos suficientes. A biblioteca Gonzalo Torrente Ballester houve que facer un modificado, ou non se fixo un modificado aquí na piscina, houve que facer outro modificado. É dicir, os prezos, concretamente a semana pasada se firmou unha resolución modificando o proxecto do Parque Industrial de Castiñeiras para facer os aparcadoiros, porque decides que levan 2 anos e que hai que revisar os prezos. Por lo tanto, que ninguén pense que os prezos que están aí reflexados van a ser os reais, porque, vamos, iso para nada que non vai a ser así, é dicir, tontos tampouco somos. Entón, eso será pois unha proposta, será tal, pero se vai a facer, ademais aí se di que vai a facerse en 4 fases, pero iso non quere decir que eses precios sexan uns precios cerrados. E despois, deixar claro tamén o que di o concelleiro de urbanismo, nós, e creo que da miña boca, non saleu en ningún momento ningún calificativo ni ningún descrédito hacia, en este caso, as arquitectas e o equipo redactor. Todo o contrario, todo o contrario. Eu participei na primeira reunión que houve aquí, que se nos presentou as asociacións de veciños antes de facer no centro social. E aquí, con unha pantalla aí exposta que está aí, os veciños, cando se lle empezou a expoñer as ideas e tal, e cando se falaba, había cousas que non gustaban, o primeiro que dixestes fostes vos como goberno e como equipo de goberno, non, isto non quere dicir que se vai a facer, isto é unha proposta e todo isto pode ser modificable, entón aclarádevos, ou estades engañando os veciños, ou sea, ahora resulta que non se poden cambiar as cousas, e vamos a esperar a facer o plan director, primeiro que fagan o que queiran, e despois, unha vez que este aprobado o plan director, despois decidimos. Si temos as ideas claras do que queremos, pois será mellor dicilo agora. E despois, claro, decir, non, é que as arquitectas son as que saben, as que coñecen. Mire, eu participei e estiven como concelleira e despois como alcaldesa, cando foi da urbanización de Masó, aquí, desa obra. As críticas que houve, porque naquel momento tamén gañara un arquitecto de reconocido prestixio, a nivel español, a nivel internacional, sí, pero cando se fixo a obra, todos, e creo que agora a día de hoxe todos recoñecemos, bueno, pois un pouco, se se quere, e, bueno, falando de, xa non digo de efectos estructurais, que lle gusta a vostedes falar tanto, pero, bueno, todos sabemos cales son as carencias e as dificultades que hai en esa urbanización, como se fixo esa obra, que ese tipo de construcción pois non era aceitada, ao mellor, para aquí, para Galicia e para Bueu, bueno, pois pola climatoloxía, polo que sexa. Por lo tanto, ao mellor, nós, porque se lle dean unhas directrices ás arquitectas, tampouco se lle están nin desacreditando, nin faltando o respeto, nin moitísimo menos. Todo o contrario. Creo que os que mellor coñecemos como funciona o pobo de Bueu, a vila de Bueu, somos en este caso nós e vostedes que levan gobernando pois moitísimos anos. E creo que o tema do aparcadoiro, creo que estamos partindo dunha premisa equivocada, porque decía o concelleiro, non é que sea para solventar un problema na banda do río. O problema do aparcadoiro creo que non é para solventar unha zona concreta da banda do río, senón que será para solventar de todo o municipio, non? É dicir, que o mellor os da banda do río son os que menos problema teñen. Bueno, algúns non teñen plaza de garaxe, pero, bueno, en este caso serán os menos, os problemas son os que veñen das parroquias. Como a min, que veño de Beluso, teño que aparcar, e moitas veces non atopas un sitio para aparcar, e sobre todo no verán. E decía o concelleiro, non, que xa estamos buscando aparcamentos disuasorios e tal, que me parece moi ben, non estamos cuestionando que se estén buscando medidas urxentes e para este ano e tal,
perfecto, o gallar Sésamo é moitos, pero creo que nós con esta proposta non se está falando de ala facer, non, é dicir, é unha proposta, pois, se se quere ambiciosa, xa dicen bastante pensada, que poderá parecer descabellada todo o que queirades, pero, bueno, creo que é unha proposta que se pon, e, bueno, que se trae a pleno, intentando, xa dicen antes, iso non se vai a facer nun ano nin dous, pero, bueno, xa me quedo bastante máis tranquila, porque, bueno, o concelleiro de urbanismo, ao final tamén acaba como medio recoñecendo que, bueno, que se poden facer as dúas propostas, aínda que empecedes por... Sí, porque o dixeche, o sea... bueno, porque o dixeches, entonces, bueno, en todo caso, entendo que bueno, que votades en contra, pero que, bueno, que ao mellor dentro duns anos, pois, que pode ser unha realidade, nada máis. Sí, despois quería tamén unha pequena aclaración, pero en todo caso, Martín, se quere aclarar algo máis ou explicar algún punto máis que creo que sería interesante, pero, bueno, en todo caso, o farei a continuación. Digo que igual entendín eu mal da lectura e tal, que pretendías que se construíra na zona... As zonas verdes son para o que son, permiten uso aparcamento, pero en todo caso sempre soterrado, que o que di a nosa norma. Entón, e estou dicindo que un edificio en altura ten que ser onde se pode facer un edificio normal. Se hai poucos sitios hai para facer edificios normales de vivendas como para facer un edificio en altura. Eso tamén por aclarar un poquinho a estas cuestións. Despois, si son arquitecto, hai que facer edificios bonitos, pero tamén seguros. Entón, bueno, quero dicir, non ten que ser máis seguro un edificio en altura que un edificio soterrado. Hai que facerlo con unhas condicións de seguridade, de salubridade e de todas as condicións técnicas. É dicir, hai que facerlos bonitos e seguros. Entón, bueno, eso por un lado. Despois, o tema do plan director. O plan director non nos vai obligar aínda que salga a facer un aparcamento na zona do río, e se non sale, tampouco nos está prohibindo a non facer un aparcamento. Quer dizer, o plan director, se hai idea ou vocación de facer un parking na banda do río, non necesitamos nin plan director. Quer dizer, é unha zona verde, unha zona libre, o noso planeamento permite, autoriza perfectamente debaixo das zonas libres o uso soto para aparcadoiro, non necesitaríamos ni siquiera a figura do plan director. Digo, porque estamos mezclando aí unha serie de conceptos que tampouco a veces pode un poquinho eso, confundir. Quero dicir, vamos a entrar nesa fase agora de redacción. As arquitectas, coa súa liberdade e o seu entender, terán que elaborar, resolver ese problema e todos os demais dos que se falaron, e esperemos ese documento para mirar que... Si se me permite, porque eu si teño algunhas dúbidas sobre a viabilidade, en este caso, urbanística e legal desa proposta que formula o Partido Popular. Martín, creo que toca, pero en parte só a miña dúbida, non? Efectivamente, estamos planteando a construción dun edificio en alturas, cando o noso plan xeral, creo que en alturas o uso aparcadoiro non está, polo menos, previsto. Sí, está previsto en calquer tipo de solo? En solo urbano? Sí. En todo caso, un pouco o que comentaba antes tamén o concelleiro Celso do Pazo, non? E un pouco vendo tamén aquí o mapa que temos na página web do Concello, temos no solo urbano, en todo o que é o ámbito do solo urbano, máis dunha dúcia de aparcadoiros. Incluso algún que se habilitou o pasado ano para compensar o mellor o que se perdeu coa construción do novo edificio. Esta mañán baixaba desde Ramón Bares, por San Carballeira, en frente á piscina, estaba cheo de coches, un pouco máis para baixo, pola parte de atrás do muro, bueno, do skatepark do antigo campo de fútbol, pois aquelas fincas tamén estaban cheas, é dicir, que o Concello, na medida en que hai persoas, propietarios ou propietarias dispostos, en este caso, a chegar a acordos co Concello do carácter que sexa, pois o Concello ven a través do pago de algún arrendamento, ven porque haxe un contrato de comodato, ou ven porque o Concello poida adquirir as propiedades. Posiblemente estamos, digamos, na antesala do que vai a ser unha futura compra de varios terreos, algunha zona tamén de Ramón Bares, pero tamén espero que dentro pouco demos o pistoletazo de saída para a adquisición de terreos pola parte norte do campo de fútbol de Bueu, para resolver, entre outros problemas tamén, os accesos, para mellorar os accesos ao campo de fútbol, co cal o Concello aí terá aproximadamente unha superficie de 5.000 metros. Posiblemente incluso ampliaremos tamén a zona onde está ali o Instituto
Illa de Ons, pero que o Concello está embarcado neste momento na adquisición de terreos para resolver problemas, entre eles tamén, obviamente, o do aparcadoiro en diferentes lugares, en diferentes zonas, non? O concelleiro está Celso do Pazo, xa leva varios anos tamén intentando aí conseguir algunha parcela. Esperemos tamén que esas conversas que tanto Celso como eu mesmo como alcalde estamos realizando cada ano, pois vayan fructificando. En algunhas ocasións chegamos a acordos, noutras non, en outras pois seguiremos insistindo hasta conseguir chegar a eses acordos, pero bueno, que é un traballo incesante, un traballo que se realiza cada ano, porque somos perfectamente conscientes non de que Bueu teña un problema, obviamente Bueu ten un problema, como creo que ten todos e cada un dos concellos, en este caso non só da comarca, senón de calquer lugar, porque as actuacións urbanas o que levan é a reducir a presenza, obviamente, de coches, e, por tanto, que hai buscar zonas alternativas tamén a través desas bolsas de estacionamento disuasorio, non? Como as que temos en Bueu, e creo que fomos dos concellos na comarca, non vou dicir si o primeiro, pero fomos polo menos dos primeiros en preocuparnos por ese problema fai moitos anos, e habilitamos a través da cesión, que tenemos que agradecer sempre pois as persoas que nos cederon, algunhas que siguen cedéndonos de forma gratuita esas parcelas para poder ter esas bolsas disuasorias de aparcadoiro. Esperemos contar tamén de cara ao futuro tamén con máis zonas, e posiblemente, bueno, que poidan estar distribuídas para cubrir o máximo posible o territorio urbano. Non sei se a concelleira quere apuntar algo máis, se non procedemos a votación da moción do Partido Popular para promover a construción dun aparcadoiro de titularidade municipal. Votos a favor? Votos en contra? Por tanto, a moción non prospera e pasamos ao punto número 6 do orde do día, que a aprobación se procede da moción do concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán para pesca recreativa. Este asunto tamén foi dictaminado na Comisión Informativa de Asuntos Xerais o pasado 28 de abril, que ten o seguinte dictamen. Canto a votación, un voto a favor do concelleiro non adscrito e 8 abstencións. 4 do Grupo Municipal do BNG, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable e ten a palabra o concelleiro. Ben, boa noite unha vez máis. Esta moción que hoxe formulo aquí, pois ven xa un pouco de longo, non? Como todos somos coñecedores, este foi un asunto que xa se tratou en primeira instancia hai xa case 3 anos. Espero que o concelleiro Celso do Pazo, se mo permite, que non diga que este asunto está tratado recentemente, como me dixo no outro pleno. Xa se tratou no 6 de xuño de 2022 e a Corporación aprobou sin ningún voto en contra diferentes acordos, non? Hoxe en día temos, aínda así, un problema con este acordo, que é que todo quedou aí. É dicir, o que hoxe somos coñecedores é de que hoxe no Peirao de Bueu sigue estando vetada a pesca recreativa e que non existe ningún tipo de avance. No mes de xullo do ano 2022 coñecíamos non a reunión do alcalde en Portos de Galicia e que se falaba de diferentes avances, pero non fomos coñecedores de ningún tipo de avance máis. Porén, noutros concellos, como pode ser, por exemplo, o Concello de Baiona, sí que se fixeron avances evidentes para favorecer a pesca recreativa e noutros concellos, como no Concello de Moaña, sí que se avanzou tamén que este asunto iba a volver á Corporación Municipal, é dicir, iba a volver a ser debatido. Temos aquí como dous asuntos diferentes sempre, non? Que a cuestión de permitir que as persoas que practican a pesca recreativa poidan facelo en determinados espazos, evidentemente unha cuestión que ten que estar regulada, iso é lóxico, dicir, non se pode pescar en calquera sitio, pero tamén temos a cuestión de que esas persoas poidan seguir practicando a pesca recreativa como viñan facendo, especialmente porque moitos de nós somos coñecedores por conversas con diferentes persoas que a practican, de que incluso en moitas ocasións pois fan, chamémoslle, unha especie de axuda ou de labor incluso para as embarcacións, etc., porque están sempre aí, están vixiando e, polo tanto, sempre están prestando un servizo. O asunto polémico que todos coñecemos é básico, non? É dicir, é quen paga a factura. É dicir, quen paga a conta de que isto se poida facer. E é evidente que nun terreo que é competencia de Portos de Galicia, esta factura hai dúas opcións, ou é pagada por Portos de Galicia, ou se o Concello asume pois esa xestión,
é a cambio de algún tipo de contraprestación. É dicir, se o Concello asume iso, que sexa a cambio de que Portos de Galicia faga algo tamén favorable co Concello, non? Como pode ser, por exemplo, o que xa é coñecido como o tema das tasas que se teñen que abonar para o corte da rúa Montero Ríos, na zona da Banda do Río, nos meses de verán. Por lo tanto, esta moción é unha moción que é aberta porque permite calquera, digamos, calquera tipo de traballo, é dicir, o que fai é deixar a pelota nos tellado, tanto do Concello como de Portos, para sentarse a dialogar. É dicir, é unha moción que o que propón é volver a sentar as dúas partes á mesa, de forma formal, é dicir, notificarlles que o Pleno da Corporación do Concello de Bueu, espero que por unanimidade, pero se non fose posible por maioría, quere que o Concello e que Portos de Galicia se senten e que volven a dialogar. Sabemos que este é un tema que foi a FEGAMP e demais, e que foi un tema que xa se tratou. Pero creo que cando estamos falando de beneficios, igual que noutros asuntos que xa se teñen tratado, que nunca debemos tirar a toalla. É dicir, creo que aquí somos conscientes de asuntos como, por exemplo, pois a cuestión, por exemplo, de Pazos Fontela, que é un asunto que eu non estou a favor do proxecto, pero sí que se está insistindo en conseguir financiamento e se leva anos insistindo e hai un traballo aí e se está dicindo todos os anos hai que conseguir e se turra e se turra e se turra. E neste caso creo que é exactamente o mesmo, é dicir, que o que se está propoñendo é que volvamos a intentalo unha vez máis. E creo que cando o que facemos é traballar para conseguir un beneficio, neste caso para quen practica pesca recreativa, que todos os intentos son poucos. E, polo tanto, pois, dende aquí, o que pido é un apoio de toda a Corporación Municipal para instar a Portos de Galicia e o Goberno local, é dicir, o Bloque e o PSOE, a chegar a un acordo para permitir a pesca recreativa no Peirao de Bueu e que non supoña, como se pon no corpo da moción, un gasto extra para o municipio, salvo que se decidise compensalo dun xeito xusto, tendo en conta o pago de tasas que realiza o Concello ao longo do ano. Nada máis. Moitas grazas. Abrimos un turno de palabras, de intervencións. Son Leal. Ben, boa tarde de novo a todas e a todos. Como ben fala o concelleiro Daniel Chapela, fixo referencia a unha moción presentada no seu momento polos grupos do BNG e de ACB, que se presentara no seu momento na que se solicitaba que non queríamos entrar a formar parte daquel convenio que nos pretendía endosar Portos de Galiza para o tema da pesca recreativa. Aí fomos claros, polo menos aquel equipo de goberno fomos claros na nosa postura e entendíamos e entendemos agora que sigue sendo, en todo caso, unha problemática de Portos de Galicia esta propia xestión dos seus espazos portuarios. Entendemos que non é unha cuestión que lle compete o Concello, aínda que demos o apoio en aquel momento para non ter que asinar aquel convenio. Nos seguimos mantendo na mesma postura, que entendemos que o Concello non ten que ser parte dese problema, porque ao final foi un problema que se xenerou por parte de Portos de Galiza pois por aquela regulación. Entón non vamos tampouco a votar a favor desta moción, pero bueno, tampouco vamos a votar en contra, porque no fondo sí que somos partidarios de que se opte pois porque Portos dé unha solución ao problema que eles mesmos xeraron, pero que a solución pasa porque Portos dé unha solución, valga a redundancia, non porque o Concello entre en ningún tipo de acordo con Portos de Galicia nun asunto que non lle compete e, sobre todo, nunha zona que non lle compete. Alguna intervención máis, Elena? Bueno, nos vamos a manternos na posición que mantivemos no 2022, cando nos estivemos, porque, bueno, naquela moción se desestimaba o convenio que Portos remitiu ao Concello para negociar, en este caso para firmar, e nos naquele momento que dixemos foi se o Concello non estaba de acordo en determinados puntos ou en determinadas cláusulas, que se podría facer pois unha contraoferta ou se podría facer unha propoñer tamén dentro do Concello e dicir
e se establecía no propio convenio unha comisión de seguimento. Nós aquí incluso dixemos que se fixera como un período de proba para ver se era posible e tampouco o aceptastes. O sea, o Concello o que se lle pedía era que tiña que colocar a sinalización especificando claramente cales eran aquelas zonas onde se podrían facer con uns horarios. Creo que iso tampouco supón un coste tan elevado nin tan desorbitado, e despois se falaba do control e da vixiancia, vixiancia determinadas horas ou mellor pola policía local facendo, pois esas rondas que creo que fai pois polo Porto e fai por outras zonas do municipio, con independencia de que se esa competencia ou non. É dicir, estamos falando, pois, en este caso, pois, de un organismo que do que se trata iso, é dicir, que ten que haber unha colaboración, e se vos non estades de acordo ou entendíades que era excesivo, pois polo menos propoñer algo, pero que non se pode traer o pleno o rexeitamento e aí se queda o tema. É dicir, despois do acordo que se tomou aquí no 2022, o mes seguinte ou así, salía unha nota no periódico, unha noticia onde o alcalde e a presidenta naquel momento, Susana Lenguas, que parece que había un acercamento de posturas e que tampouco se soubo nada máis. É dicir, por que se publica que hai un acercamento de posturas? É dicir, ata onde estaba disposto o Concello a chegar ou a ceder? É dicir, é que ao final, claro, salen... Nós temos que guiarnos ou coñecer como se desenrola no municipio as noticias un pouco polos medios de comunicación. Entón, se aí se publica que hai un cambio de postura ou que hai un acercamento, creo que tamén podíades explicar por qué e por que ao final, desde o 2022, non se chegou a acordo en ese tema. Eu, estes últimos meses, saleu, creo que na prensa, creo que dúas veces, creo, tres, de reunións que o alcalde tivo co novo presidente de Portos. Eu estuve revisando, en ningún momento se fai referencia a este asunto. É dicir, o asunto preocupar tampouco preocupa moito, porque, se fala de reversión dos terrenos, se falou de como, de un pouco da reclamación que se fai para que se pague o que Portos asuma os gastos de poda, de limpeza, unha serie, o proxecto de humanización de Montero Ríos que presentastes o outro día. É dicir, cando se vai a ter unha reunión co presidente de Portos, se levan diferentes temas, a rampa de Pescadoira, o módulo que se quere colocar na Casa do Mar, e deste tema mutis por el forro. É dicir, non se sabe nada deste tema. Polo tanto, eu entendo, como ben dio o voceiro en este caso, que, que é un tema de Portos, é competencia de Portos, é un espacio de Portos, polo tanto, non digades, é que nós... Porque, claro, entón, que queredes facer? Si decides que a competencia é única exclusivamente de Portos de Galicia, pois dicilo claramente e expoñelo así, pero que non pode ser, é competencia de Portos, nós queremos chegar a un acordo, queremos que se fagan... Pero cal vai, que queredes vos? Porque a mí, desde logo, non me queda claro. É dicir, xa non nos quedou claro naquel momento, daí a abstención e o posicionamento do noso grupo, e creo que en este caso é un pouco, estamos outra vez na mesma. É dicir, creo que ten que haber, se realmente se quere, pois poñer tamén en riba da mesa e decir cales son as condicións do Concello. Eu estou totalmente de acordo que nun convenio, cando se firma un convenio, ten que haber unha cesión de parte a parte. Pois o Concello considera que hai que establecer unha serie de condicións, pois poñelas en riba da mesa e plantesalas si se quere, e se se quere colocar as señales, e se dice, pois o tema da policía local, porque é un tema máis controvertido, non, pero, o que non podemos estar en este impasse, en esta situación de quiero, pero non puedo, decir, ou non sei. Entón, nós nos imos abster. Bueno, nunca pescadeu tanto mal. Era para decirlle simplemente, señor Chapela, que o 6 de xuño do 22 foi fai nada. Usted é moi novo, pero 3 anos non é nada. Simplemente é unha brincadeira, vale? Si, non é nada, é moi novo, pois non, 3 anos na vida do meu compañeiro concelleiro non é moito. Vamos, o Grupo Socialista vaise abster. Sí, segunda quenda, entonces, señor Chapela, sí. Sí, moi breve, bueno, home, eu non lle quería chamar vello o seu compañeiro, pero porque mo dixo nun pleno. Bueno, en primer lugar quero agradecer que toda a corporación se vai a abster e entendo que entón a moción se vai a aprobar inda que sexa cun só voto e polo tanto quero agradecerlo porque creo que é un paso adiante. Sí que me gustaría especificar dúas cuestións moi básicas, non? Que é que aquí neste punto de acordo non se está instando a asignatura de ningún convenio, sino a chegar a un acordo. É dicir, creo que é lóxico, totalmente lóxico, que o Concello negocie,
pero que non ten que asumir ningún tipo de contraprestación por un terreno que non lle propio. É como se colle vou eu a xunto da Diputación Provincial e lle digo que me ten que botar abaixo os árboles que ao lado da miña casa, non a competencia da Diputación, entón non o ten que facer. En este caso, pois é máis ou menos un pouco mesmo, non? É dicir, pero sí que tamén creo que hai unha cuestión básica, non, tamén a respecto do que xa incidín, que é dicir, non ser parte dun convenio non significa non ser parte dunha solución, é dicir, non ter que formar parte dese convenio non significa non formar parte desa solución, non traballar para iso, e, polo tanto, quero agradecer, pois, que, aínda que xa coa abstención, que favorezan que traballemos para chegar a unha solución. Nada máis. Moitas grazas. Eu podo incluso chegar a entender que o concelleiro propoñente descoñece xa non solamente os antecedentes das corporacións predecesoras, sino tamén o funcionamento por dentro do Concello, da Administración, das relacións entre as administracións, das competencias que hai diversas, non? Por lo tanto, se me vou parar máis, non tanto na parte da moción en si mesma, que respetamos, obviamente, como non pode ser de outra forma, que compartimos pois a preocupación, aínda que pola experiencia e polo que sobre este asunto tamén tratamos en eses momentos durante moito tempo tamén con Portos de Galicia, que ten por costume dar casi sempre a calada por resposta, non? Aquí hai acordos plenarios sucesivos tamén a respecto do que tiña que ser a reversión ao dominio público tamén dos diferentes espazos portuarios e todavía estamos agardando. Estamos falando de acordos non de fai 3 anos, de fai moitos máis anos. No ano 2006, mire, señor Chapela, no ano 2006, a concelleira voceira do Partido Popular, alcaldesa, en aquel momento, cando finalizaron os convenios reguladores do mantemento dos paseos que temos aquí, Pescadoira, María Eugenia, en aquel momento eses terreos se revirten, en este caso, tamén a Portos, que é dicir, a partir dese momento o Concello queda desvinculado do mantemento e conservación deses espazos, porque ata ese momento pois había un convenio regulador. Que pasou dende o ano 2006 ao ano 2025 que o Concello botaba mandeles, ou senón Portos non o facía. Simplemente por comentar, en este caso, desde o máis básico que é a limpeza diaria, desde a renovación da iluminación, do mobiliario, da sardinería, incluso aquela rampa pasarela que había aquela, pasarela da madeira digamos, no frente, no borde do paseo de María Eugenia, coa rampa que había de acceso desde o Monumento San Carballeira, que cando, despois de moito pedirlle a Portos de Galicia que a renovasen, que a cambiasen por outra, ou senón que a retirasen, como así fixo, e cando lle preguntamos se non iban, cando menos, a garantir o acceso cunha rampa, unha escalinata desde esa zona onde está o monumento, o único que se limitaron foi a retirala, sin tan siquiera, en este caso, ter a sensibilidade de repoñela por outra, a retiralo. Tivo que ser o Concello tamén o que pagase, o que pasase, en este caso, por taquilla. Non é que me sorprenda, pero sí esa postura permanente non do Partido Popular en Bueu, donde parece que incluso o culpable das decisións que toma a propia Xunta de Galicia, neste caso de Portos, pois tamén son decisións, en este caso, que son culpa do Concello de Bueu. O que aprobou no seu momento o cambio de regulación da pesca recreativa foi Portos de Galicia. Punto. E Portos de Galicia, en este caso, ten que coller e dar marcha atrás e permitir a pesca recreativa como tradicionalmente, en este caso, se viña facendo. É tan simple como iso. A partir de aí, claro, que si convenio, que si la señalización, non se trataba solamente de señalización. Se trataba de garantizar, en este caso, coa policía local, as diferentes horas, en este caso, tamén, un control da zona por parte da policía local. A día de hoxe temos 8 efectivos na policía local, dunha plantilla de 12, como saben perfectamente. Creo que de baixa, en este momento, pois debe haber 2 personas e, por lo tanto, debemos ter 6, 2 de baixa. 6 asentes da policía local, a parte do CAP. Co cal non somos capaces tampouco de garantir o turno de noite a gas algúns días, cando podemos. E o de tarde, cando podemos. Espero que a partir de xuño, cando se incorporen en prácticas as 4 persoas que veñan de realizar o curso, en este caso tamén de formación na academia, se incorporen, poidamos empezar a estabilizar e a normalizar o funcionamento do servizo. Non temos
o servizo da Garda Civil de forma ininterrumpida, con presencia ininterrumpida no Concello, como vimos, e veño como alcalde de fai moitos anos pedindo non, e creo que está insistindo ou exixindo, como queira, cada un que o interprete como considere. Digo isto porque parece que o Concello debeu ten que facer o que non fan outras administracións, que é dispoñer de medios propios sempre para quitarlle as castañas do lume ao PP e a Xunta. E creo que hai que dicir que xa está ben. É dicir, no ano 2021, do ano 2022, creo que foi no ano 2021, foi o primeiro ano onde nos exixen tamén pagar polo corte da zona peatonal na banda do río, que nos dixeron que non tiñamos autorización. É algo que viña da época de Freire Lino, de principio dos anos 90. E nunca se lle pediu ao Concello que tiña que tramitar ningún tipo de autorización. Bueno, pois Portos non solamente que nos pide que tramitamos autorización, é que nos cobra unha media de 13 ou 14.000 euros cada ano por un peche de 50 e tantos días a tempo parcial. Esa non digamos as tasas. Sabe canto nos cobrou Portos ou canto nos liquidou Portos pola utilización da banda do río para un campeonato do balonmán para o ano pasado durante 15 días de suño, 2 fins de semana e 4 fins de semana, quere que yo diga, de suyo, que esa parte todavía está pendente de pagar porque está presentado o correspondente recurso. Pois foron casi 10.000 euros por unha praia que cuida, que mantén o Concello cada ano, e casi 20.000 euros polo mes de suyo que está sin pagar. Ese é Portos de Galicia. Por lo tanto, o Concello, a colaboración máxima, e o facemos cada día que limpamos os espazos portuarios. Claro que sí, e cuidamos os sardíns, e pagamos o aluneado, e se se funde unha luz, pois a repoñemos. Todo iso está moi ben. Pero cando xa estamos falando de, porque son espazos, digamos, donde a cidadanía en xeral, pois ven utilizando como zonas que non están adscritas propiamente o que son os espazos portuarios e os usos portuarios. Pero vostede se está referindo a uns espazos propiamente portuarios polos que Portos de Galicia, cada persoa que ten unha licencia tamén de pesca recreativa lle cobra. E, por tanto, eles deben habilitar, en este caso tamén, os sistemas que permitan que a xente poida seguir desenvolvendo esa actividade recreativa como viña facendo tradicionalmente. Esa é a nosa posición e a nosa postura e algo que lle trasladamos a Portos de Galicia. En todo caso, a ele lle corresponde, se queren a colaboración do Concello, o que sí é certo é que, como se lle tradou, e aquí se falou no seu momento, non se trata de ir a colocar catro sinais. O que se trataba en aquel momento é garantir de forma ininterrumpida esa vixiancia de control nas zonas. Eso estaba... Vale? Pois non. En todo caso, eso é o que... Ben, bueno, de acordo. En todo caso, esa é a posición que, ata agora, polo menos, as veces que tuve unha ocasión de abordar, pois así o fixen, tanto en aquel momento como nas reunións que hubo a partir daquel primeiro momento. Por lo tanto, bueno, a votación xa quedou definida por parte dos dos grupos de goberno, cando menos. Procedemos a votación, por tanto, da moción do concelleiro non adscrito para pesca recreativa. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por lo tanto, queda aprobada a moción. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Pasamos ao bloque B, actividade de control. Punto número 7, dación de conta dos reparos de legalidade formulados pola intervención municipal da derradeira sesión ordinaria. O punto número 8, dación de conta do informe resumo dos resultados do control interno da intervención municipal. Punto número 9, dación de conta da resolución da alcaldía ditadas da derradeira sesión ordinaria do Pleno. E o punto número 10, actividade de control, mocións urxentes. Non nos consta ninguna. Por lo tanto, pasamos ao terceiro bloque, que son os rogos e preguntas. Tiñamos algunha pregunta que quedará pendente de responder na sesión plenaria anterior. Paso dúas copias. En todo caso, están recollidas aí, primeiro, as que se formularon no Pleno. Se lles parece, pois vamos, por parte das persoas que formularon as preguntas, que vayan lendo cada pregunta, e a continuación, pois, se lerá tamén a resposta, se lles parece así adecuado, vale? A pregunta que formulei aos noites no anterior pleno foi que a Praza Maxó
ten limitación de aparcadoiro, pero chama a atención que hai un vehículo que aparca no callexón do Gadis exercendo unha actividade económica e da que varios veciños e veciñas se queixaron. Existe algunha razón para que se permita esta actividade? Carece da pertinente autorización? A resposta é que constan as correspondentes solicitudes e pagamento de tasas para esa actividade. Ademais, no novo regulamento de venda ambulante xa se permiten as food trucks. León, poderíase facilitar unha copia do contrato do delegado de protección de datos e as horas que dedica a formación ou asesoramento do personal? A Oficina de Xestión Tributaria incumpla a normativa por todos os lados. Ademais, na página web non hai aviso de privacidade política, bueno, non é exactamente así, pero bueno, política de privacidade por cada vez que se revise. A resposta pero bueno, que asunto a estas preguntas se entregas unha copia do contrato do delegado de protección de datos que pertence á empresa RB Solucións, a cal, por certo, fará nunhas semanas a auditoría anual para o que xa contactou con nós. Sobre a inclusión da política de privacidade, aclaramos que na página web municipal esta sai no momento de entrar por primeira vez na página e as seguintes veces e unha vez que o usuario ou usuaria acepta xa non aparece por comodidade. No caso da Oficina Virtual Tributaria, da Oficina de Xestión Tributaria, conta cun apartado que se chama Política de Privacidade e no que consta toda a información conforme a legalidade. Consta xa unha convocatoria da mesa por ONS? Polo momento non, con todo agardamos que sexa este mes tal e como se comprometeu a Directora Xeral de Patrimonio Natural na reunión mantida con esta alcaldía. Existen medidas de promoción económica para a zona de Pescadoira? Cada día esmorece máis. A resposta é que as accións de promoción económica fanse de xeito transversal para toda a vila. E por último, por que se cambiou a data da feira de Bueu non stock? Antes era a finais de xuño e aseguraba unha gran cantidad de afluencia do público visitante. A resposta é que xa existía un evento solicitado con anterioridade para esas datas. No decreto 2025-645 de 21 de abril de 2025 relativo ao expediente 220/2025 de xestión do padrón municipal, ordénase por parte da Alcaldía respecto dos usuarios do programa do padrón que se creen 2 usuarios novos para a Secretaria Xeral e para a Secretaria Accidental e se manteñan en activo os usuarios das 2 funcionarias adscritas á unidade de rexistro e padrón e que se elimine calquera usuario distinto das 4 persoas anteriores. Existían usuarios distintos facendo uso do padrón, ademais da Policía Local, tal e como se recolle no decreto. A que persoal ou departamentos están a referir? A resposta é que os anteriores usuarios eran a Secretaria Municipal, a Unidade de Rexistro e Padrón e 2 axentes da Policía Local. Comprobadas 3 facturas da empresa Eulen correspondentes á limpeza de colexios de Bueu os meses de decembro, xaneiro e febreiro e sen especificar en que colexio de Bueu se fixo a limpeza, tal e como figura na descripción dos traballos das facturas, chama a atención os importes e algunhas das datas a que se fai referencia, xa que coincide con días sen actividade nos colexios, ben por vacacións de Nadal e outros días festivos. En que consistiron os traballos que se levaron a cabo nos colexios? Foron traballos de limpeza extra ou son os equivalentes á limpeza do día a día do colexio? Cantas persoas da empresa Eulen realizaron eses traballos e por que se decide contratar unha empresa privada para a realización deses traballos? A resposta é que, tras as renuncias posteriores aos procesos selectivos, hai prazas pendentes de volver cubrirse, polo que se solicitaron orzamentos a empresas de limpeza, sendo a oferta de Eulen a máis ventaxosa e económica. Esta empresa presta os servizos indicados na proposta e factura e nos días que non hai actividade nos colexios, as persoas contratadas reubícanse noutras instalacións nas que é preciso acometer unha limpeza ou fan tarefas nos centros que requiren de maior profundidade e que no día a día non se poden levar a cabo. Así mesmo, estamos creando unha lista de contratación de limpeza. Consta no rexistro municipal o informe da empresa especializada en seguridade relativo ao estado dos vestiarios do campo de fútbol de Beluso? En todo caso, me comentaba Xosé que antes me quedou aí porque non figura aquí que son 4 persoas as que están prestando servizo de limpeza nos colexios da empresa Eulen. En relación con esta, a resposta que hai concertada para este xoves
unha visita por parte do persoal da empresa Bureau Veritas para levar a cabo a análise do muro. Ata o momento non foi posible facelo debido a problemas de axenda da citada empresa. Con todo, xa se adoptaron as medidas urxentes na zona dos danos máis visibles de forma provisional. Na reunión mantida polo alcalde e concelleiro de Deportes coa directiva da Cultural Deportiva Beluso e que estaba programado no mes de febreiro, tal e como se recolle na resposta á pregunta formulada no mes de xaneiro, acordouse permitir e xestionar a retransmisión dos partidos de fútbol desde o campo de Lases, tal e como se solicita a entidade deportiva? O alcalde e o concelleiro de Deportes mantiveron diversas reunións cos clubes deportivos para comentar a solicitude e a documentación presentada por unha empresa para a grabación de partidos. A SEMADE, dende o Concello, o 30 de abril de 2025, notificouse un requerimento á empresa solicitante para que enmende certas deficiencias da súa solicitude. Poden contestar ata o 15 de maio de 2025. En función diso, outorgarase ou denegarase a solicitude de retransmisión. Nese escrito, o que se lle require é acreditar a representación e o cumprimento da Lei de Protección de Datos e de Protección dos Menores. A SEMADE infórmaselles de que a ocupación do dominio público está sometida ao pagamento dunha taxa. Cales son as medidas que ten previsto o Goberno municipal levar a cabo para a reactivación de protección civil? As medidas xa están decididas, só quedan leválas a cabo. Entre elas, é recuperar o funcionamento da agrupación de voluntarios e de voluntarias de protección civil do Concello de Bueu. Neste momento se estáse avaliando por parte da Secretaría Xeral do Concello a situación legal da agrupación. Tan pronto sexa posible, dende a Alcaldía e a Concellería Delegada, realizarase unha convocatoria pública e aberta a todas as persoas interesadas en formar parte da agrupación de voluntarios e voluntarias de protección civil de Bueu. Por que o Goberno utiliza un requerimento da Consellería de Economía e Industria respecto da solicitude de subvención para aparcadoiro no Parque Industrial de Castiñeiras, onde únicamente se solicita que se incorpore na memoria técnica un número de empresas con actividade no parque empresarial para incorporar, ademais, unha revisión de prezos do proxecto? Por que esa revisión se fai agora e non con anterioridade a solicitude da subvención, xa que o Goberno era coñecedor de que ese proxecto foi redactado no ano 2022? A resposta é que no momento de presentación da solicitude da subvención apórtase o proxecto técnico e o orzamento do que dispoñíamos. Con motivo dun requerimento de documentación posterior e tendo en conta a opinión do arquitecto técnico redactor do proxecto no momento da súa reincorporación, considérase oportuno actualizar os prezos do mesmo. Ben, en todo caso, quedou algún atrás sin contestar? Perdón, sí, Elena. Nada, quería facer tres rogos. Un que me comentaron a limpeza de, bueno, se posible, a limpeza de no Canas, na subida que vai para o Pazo de Santa Cruz, que parece ser que van os autobuses e que, bueno, que está bastante cheo de maleza. Despois, un segundo rogo era que creo que tamén xa o comentaron algún membro do Goberno, a posibilidade de poder, na obra da Casa da Música, que se está facendo ahora no Muro, que parece ser que si se podría habilitar algún aparcadoiro para mobilidade reducida para persoas que non poden, a mellor, aparcar o coche tan lonxe. Entón, ainda que sea dunha forma provisional, se podría delimitar ali algunha zona. E despois, o terceiro rogo, en relación coas asistencias dos concelleiros, é dicir, creo que no último trimestre, do 2023, que hubo bastante, no 24, que hubo un retraso en canto aos pagos e, que desde como grupo municipal tamén pedimos que se trate tamén un pouco de reducir tamén eses prazos, porque, todos tamén creo que nos fai falta a todos, vale? Gracias. Ben, Daniel e despois Manuel. Daniel, pediches antes? Vale, vou por asuntos. En primeiro lugar, para que se traslade como rogo a Mancomunidade Morrazo que se revisen as tapas dos contedores marróns. Hai bastantes queixas de que moita xente intenta tirar o lixo calquera e ao final termina reventando a tapa. Entón xa houve varias queixas de persoas, entón si se pode trasladar esa petición.
Despois, preguntar como avanzan as cuestións do convenio de Meiro e máis da Rosa e tamén as propias obras que o Concello ten previsto realizar na zona da Rosa, tamén incluso o mantemento dos espazos públicos, non? Quero dicir, hai cousa dun mes e pico máis ou menos, solicitei a limpeza do lavadoiro da zona da Rosa e ao final, pois, terminaron facendo os propios veciños, entón que sí que intentemos que eso non teña que ocurrir e que, polo tanto, pois, que se faga do Concello. Despois tamén pedir a limpeza dos contedores normais, hoxe mesmo, por exemplo, varios puntos da zona da Banda do Río pois cheiraban bastante algúns contedores, entón, bueno, que se intente trasladar a mancomunidade para que se faga a limpeza e que se eviten eses cheiros. Despois, como pregunta, se teñen previsto a realización dun encontro ca veciñanza de Pazos Fontenla para informala da proposta que nos presentaron en prensa. Nesa noticia pois non aparecía en ningún sitio que fose a ver ese encontro. Entón, pois, resaltar a importancia de que proxectos como este pois sexan 100% transparentes cos propios veciños. Tamén insistir en que fagan unha limpeza de zonas incluso como o propio Río Bispo, que hai xente que se está queixando pois tanto de maleza como de múltiples defecacións e demais, entón que se intente evitar esas cuestións. Despois, en base ao que me contestaban coa cuestión de vou non stock, sí que, o sea, non unha pregunta, un rogo, que se intenten guardar as datas, é dicir, eventos que están máis ou menos consolidados no noso calendario, como ese, que intentemos que se manteñan esas datas, porque ademais, pois creo que todos somos coñecedores de que é unha data de múltiple afluencia de público e, polo tanto, que é moi interesante para o comercio local. Consultar se existen novidades sobre a cuestión do embargo do bueu romano. Despois, consultar tamén se existen novidades sobre o financiamento da Xunta de Galicia para a actuación no bueu romano e tamén na biblioteca. Despois, consultar tamén sobre as accións da área de igualdade, cales están previstos. Hoxe miramos pois que se adxudicaba un contrato para diferentes proxeccións pois nos centros de ensino, que é unha cuestión que de agradecer porque aparte se prevé que duren ata xuño, pero si se teñen previsto pois máis accións. Despois, se existe algún tipo de informe sobre a estabilidade da zona de Pazos Fontenla pola actuación do río, que sí que están existindo diferentes queixas de que o río pois está levando pois diferentes puntos de cimentación, entón que era se existe algún tipo de informe a nivel municipal. Tamén consultar que medios existen para garantir que incluso persoas cercanas aos edís non teñan acceso a ningún tipo de exame nos procesos selectivos. Consultar tamén se existe algunha novidade respecto á actuación na zona de Chans, que é un tema que comentei xa hai varios plenos. Entón, se hai algunha novidade xa prevista. E despois xa, en último lugar, pois consultar cal vai ser a colaboración co evento do Electropicnic que iba a ser na Banda do Río na Semana Santa, que ao final non se puido celebrar pola cuestión do tempo, entón pois coñecer tamén cal vai ser a colaboración. Nada máis e moitas grazas. A Luís. A ver, eu creo que non fui moi claro, boas noites a todos e a todas, na pregunta do mes anterior, en vou a volver a facela a ser posible textual, porque hai que distinguir o aviso de cookies do aviso de política de privacidade do aviso legal. Entonces, se eu accedo neste momento a página do Concello de avisos, podedes entrar e sale página non encontrada 404. Acabo de acceder ahora mesmo a página do Concello. Aviso legal non existe. O mismo que o día 27 de febreiro ás 16:53. É unha casualidade que accederan dúas datas distintas e que salga o mesmo aviso. Entonces, o Concello de Bueu non ten aviso legal, nin ten aviso de privacidade. Os non. Dentro da política de cookies se abre? Non, na política de cookies non, ten que aparecer na zona de avisos. Ves aí e aparece aí. Hai unha que pon avisos, non está. Segunda, importante, é dicir, eu non digo que a xestión tributaria incumpla a normativa por todos os anos, non. Textualmente dicen que os requerementos da Oficina de Gestión Tributaria e Recaudación incumplen as previsións do Reglamento Xeral de Protección de Datos en materia de protección de datos, o cal é motivo de sanción. Non por todos lados. Os requerementos que fan non fan mención á Lei de Protección de Datos. Insisto, e siguen sin cumplilo, porque neste momento siguen chegando requerimentos que non teñen mención da protección de datos. Entón, preguntalo expresamente porque xa digo, siguen o facendo.
Yo solo quería pedir un ruego de si es posible que se limpie la fachada del centro social, esas letritas que llevan ahí muchísimo tiempo, que creo que no vienen a cuento, sobre todo que están encima del mural, que es un paso de muchísimas personas, que después se hace el FIC y que lleva muchísimo tiempo ahí. Simplemente es esa limpieza. Por logo pregunta, damos por rematada a sesión plenaria. Agradecer a señora secretaria e ao señor interventor que poden ausentarse.